para entregar este primeiro premio, despois de moitas deliberacións, os membros do xurado decidiron outorgarlle o primeiro premio na categoría de primaria ao CEIP Santo Tomé de Cambados. Un forte aplauso para eles, por favor. Entrega o premio a Liña Mosquera, por favor, así ya non vean os fondos. Dicir que Loliña Mosquera, sen ela hoxe non estaríamos aquí, porque ela é que mantivo viva a lembranza de seu pai. Un forte aplauso para ela, por favor. Dende Lectoriño nas Ondas e aproveitando esta celebración no Vello dos Contos, ofrecémoslle este rap de Don Maio Galán.